Meis prepárase para gozar un ano máis das festas de San Bieito. A fin de semana grande será a do 11 e 12 de xullo, pero antes hai outras moitas propostas. Por exemplo, este mesmo sábado, primeiro, co torneo de fútbol interparroquial. A primeira xornada festiva deste concello, que é unha xornada de diversión e de veciñanza e de amizade, e que a verdade é que é un torneo que nunca defrauda e ao que sempre hai moita afluencia de xente con unha rivalidade sana e graciosa entre veciños e veciñas. E tamén o sábado, outra das novidades deste ano, a primeira festa da xuventude grazas á colaboración da Cafetería Impacto. Unha vez que remate o interparroquial, na mesma rúa vaise cortar parte da rúa Avenida Médico Paz, coincidindo coa parte de diante da Cafetería Impacto, e aí vai a levarse a cabo esta primeira festa da xuventude a cual convidamos a todo o mundo para darlle xa pulo para que sexa a primeira de moitas. A programación continúa o 4 de xullo coa Feira Labrega, na que agardan case 40 postos. O 8 de xullo celebrarase o 10º torneo de xadrez Concello de Meis e xa o día 10 un novo show cooking de callos. Xa o sábado 11, festividade de San Bieito San Cristóbo. Cada San Bieito, o mesmo día que é San Cristóbo, pola tarde teremos a procesión de San Cristóbo a partir das 7:30 da tarde, que percorrerá todos os lugares como ven sendo habitual durante todos estes últimos anos. Previamente habrá unha misa aquí na praza, como fan sempre, e logo despois a procesión por todos os lugares de costume. E a partir das 10:30 da noite teremos unha verbena, outra vez verbena, coas orquestras Miramar e la banda de ayer. E o domingo 12 de xullo, día grande coa festa dos callos. As 11:30 da mañán empezarase a repartirse as primeiras racións de callos hasta que se agoten. E aí estará amenizada toda a xornada pola charanga alambique e por o dúo La Mecánica. E o que vamos tamén a facer de innovación este ano é que o ano pasado nos demos conta que entre que finaliza se recollen os callos hasta que comeza a verbena pasa bastante tempo e a moita xente pasa aí unhas horas que non ten que facer. Entón vamos a comenzar ese día a verbena antes. A verbena vai a empezar ás 8 da tarde e finalizará ás 12 da noite, que xa é o fin de festa. Tamén nesa xornada BTT dos Callos. Xa o ano pasado incluímos unha modalidade nova que ten moita aceptación, que é o circuito de gravel, que ven a ser unha mistura entre unha bicicleta de carreteira con uns rodas de tacos. A dificultade é inferior a unha típica ruta de mountain bike. Tamén ten máis distancia, este ano son 75 km, o ano pasado tuvo moi boa aceptación porque hai todo un grupo de xente que non ten a técnica suficiente, pero sin embargo si ten o físico para disfrutar. Haberá unha ruta curta de 35 km e unha longa de 46 cunha dificultade maior. O día antes farán tamén unha terceira mini BTT, unha das máis numerosas de Galicia, cuns 500 participantes.